Bueno, a Sociedade Filarmónica é como todas as sociedades filarmónicas do mundo, non? O sea, desde o século XIX proliferan por todo o mundo sociedades que o que pretenden é fundamentalmente que haxa música en directo, non? Que se podan realizar concertos. Vamos a ver, aquí a cousa empeza porque había un grupo de amigos que tiñan unha agrupación de pulso e púa, non? O sea, de guitarra, mandolina, etcétera, etcétera, non? A presencia da Filarmónica no Círculo das Artes ven de lonxe, ve prácticamente de sempre, porque o Rocho Musical, se non me confundo, era unha agrupación musical que estaba ubicada, que facía os seus concertos e os seus ensaios aquí no Círculo das Artes. Sentían a música, gustabanlles a música, practicaban a música e conectaron con outros lugueses interesados neste tema e de aí naceu a Filarmónica. Pois desde que tiño 11 anos, teño 86, toda a miña vida prácticamente aí arrimaba a Filarmónica, naturalmente, claro. Era moi difícil aquí escutar música, sobre todo música clásica. Había moi pouca xente que tivera, non xa aparato de radio, pero sobre todo un gramófono que se chamaba Antón, había moi pouca xente que o tivera, non? Viña a todos os concertos da Filarmónica e a Xulián Pargas se lle ocurriu que podía ser positiva a miña presencia na directiva da Filarmónica e propúxome ser membro da mesma. E aceptei con sumo gusto. A primeira muller na directiva desde todos os anos, desde que se fundou a Filarmónica, a primeira muller. Estou contenta tamén agora de que comparto con outras dúas mulleres. Somos tres, un trío na Filarmónica. Percibir a música en directo, ver os intérpretes, como actúan, o seu comportamento, como saúdan incluso. Iso estaba reservado únicamente para grandes cidades, é dicir, recibir aquí como recibimos orquestas de Centro Europa, pues era un regalo, non? Era un regalo impresionante. Nós levamos programados 716 concertos. Eso son 700 oportunidades de en Lugo ter acceso ás grandes obras, neste caso da música. Hai marcado un camiño de facer arredor dos 9-10 concertos ao ano, e que sin música a vida é distinta. Chegou un momento que incluso chegaran a cortar a admisión de socios porque non cabían no círculo, hoxe non temos ese problema, non? Falan os antigos membros que houve momentos que chegaron a ter 800 socios. Oxe, pois, bueno, movémonos a mellor nos últimos 10, 15, 20 anos alrededor de 300, 200. Para que unha cidade funcione ben, debe ter música clásica e alo menos un concerto ao mes. Sería mellor ter algún máis, pero, bueno, con eso iremos amañando. Creo que sí, é bon momento. Cada vez temos máis público nos concertos nos últimos anos. E algunhas veces dicen, mira, sona igual que un disco. Non, perdón, sona en directo. E o disco pode estar moi ben grabado, sonar moi ben, pero é distinto. Antes, quen escoitaba a Mozart? Quen conocía a Mozart no ano 46 en Lugo? 4 señores. Hoxe, todo o mundo conoce a Mozart, non? É un premio que a Sociedade Filarmónica, está mal que diga eu, que o merece. Pero o importante é que alguén recoñeceu que a Sociedade Filarmónica de Lugo merece a medalla de ouro da cidade. Chegas a un grupo de xente, hai moitos aficionados á música, pero é un colectivo relativamente pequeno en relación ao que pode ser a población total de Lugo. Entendemos que por desgracia, non? Pero e, bueno, se isto tamén pode axudar a que a xente se fixe un pouco e diga, Sociedade Filarmónica, a ver de que vai isto, vou a ver se vou a un concerto, xa con eso xa merece a pena. Con moito agradecimiento e con unha gran honra, claro, para nós, para a Filarmónica, non? Sobre todo por o que supón de recoñecemento a unha labor calada, pero culta, non?